Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información hoxe, luns día 18 do mes de maio. E imos a falar na radio e na televisión de Cerceda das probas que hubo nesta fin de semana multitudinarias con moita xente, pero tamén o que haberá a próxima fin de semana no noso concello e novas da actualidade municipal. Pois hoxe comenzaremos falándolles, por exemplo, das festas en Encrobas. Serán esta próxima fin de semana, pero tamén son as festas do Espírito Santo na Silva, donde o luns terán o seu quinto xantar do Espírito Santo. Deso falaremos, como tamén da festa social da terceira idade, outra cita para esta vindeira fin de semana, 690 anotados ao final. Recordamos tamén que xa se pechou a excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna en Pontevedra. Falaremos do verán saudable, poden anotarse a esta actividade que comenzará xa a principios do mes que ven. E logo les recordaremos o que sucedeu esta fin de semana, esa carreira de obstáculos Poseidón Reis que tivo lugar o sábado e que tivo un éxito de participación e de organización donde todo saliu perfecto. En este caso miraremos unha reportaxe tamén. O sábado pola mañan tivo lugar a gala xa tradicional de patinaxe, donde varias escolas deportivas dos arredores xuntos coas de Cerceda amosaron o que aprenderon ao longo de todo este ano e nos últimos anos con un bonito espectáculo. Falaremos dos cursos de salvamento e socorrismo e tamén da escola de salvamento do clube. E recordamos tamén que o 10 de xuño abre o parque acuático. Falaremos da renovación de plaza nos cursiños de natación e do DNI e do pasaporte que se pode renovar aquí en Cerceda. Por último, nos deportes saberemos os resultados desta fin de semana dos nosos equipos que xa pecharon na súa maioría a Liga. E no tempo, para mañán, haberá de novo unha fronte que traerá nubes e claros, pero xa irán subindo as temperaturas. Como decíamos ao principio, esta fin de semana que ven é prolífera en varias actividades e, sobre todo, festivas. Temos as festas en Encrobas. Esta fin de semana que ven, dende o venres ata o domingo, fin de semana de festas en Encrobas. Venres 22, sábado 23 e domingo 24 deste mes de maio, todo en Pontoxo, esta fin de semana. O venres xa comenzan, o venres que ven, día 22, con unha gran verbena coa orquesta Costa Dorada. Logo, o sábado, este sábado 23, sábado que ven, teñen misa solemne a unha na honra a Virxen da Peregrina e na sesión verbú e na verbena estará a cargo do grupo Tic Tac. E o domingo 24, hai misa solemne a 1:30 na honra a Santa Lucía e na sesión vermú estará o grupo Benecuai. Eso nas festas de Encrobas, da Peregrina de Santa Lucía, esta próxima fin de semana. Pero esta fin de semana que ven tamén son as festas do Espírito Santo na Silva. Son 4 días de festas no Espírito Santo na Silva que comenzan xa este venres 22 e prolónganse ata o luns día 25. O venres xa haberá unha gran verbena onde estará disco móvil CDC, pero vai estar este venres a orquesta París de Noia, unha das orquestas máis destacadas no panorama galego. E o sábado hai verbena con disco móvil impacto e estará o DJ Nian Noé e estará a orquesta Los Satélites, outra gran verbena para o sábado. E o domingo hai pasarrúas coa charanga Bebe Mais, hai misa solemne a 1 seguida da procesión. Haberá pasarrúas e sesión vermú infinita con pinchos coa orquesta Atenas. E o luns, día 25, día propio do Espírito Santo, luns 25, a 1 da tarde hai misa solene. E a continuación vai a ter lugar o quinto xantar popular do Espírito Santo baixo carpa no campo da feira con sesión vermú e tardeo co trío Alborada. Ata este xoves que ven, día 21, poden retirar os tíckets. Hasta o xoves poden retirar os tíckets para ese xantar nos establecementos colaboradores ou con calquera membro da Comisión de Festas do Espírito Santo. O menú do xantar é con lacón, a feira, pulpo, churrasco mixto, postre, bebida e café. O postre, bebida e café, é todo organizado pola pulpeira Luis Guerra. O precio de 38 euros por persoa, por adulto,
e 18 euros se se ten entre 6 e 11 anos. Os máis pequenos será gratuito. Organizado todo pola Comisión de Festas do Espírito Santo da Silva, coa que colabora o Concello de Cerceda e veciños e casas comerciais. Pero esta fin de semana que ven sigue habendo máis festas. En este caso, unha festa multitudinaria. A festa da terceira idade, a festa social de Cerceda, xa se celebra este vindeiro sábado, día 23 de maio, e son 690 persoas anotadas a día de hoxe, donde xa o pasado venres pechaba o plazo. Pechou o plazo para a Festa Social dos Maiores, que, insistimos, será este sábado 23 de maio na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde. Será o xantar, a xente xa poderá ir a partir da 1 para ir situándose e colocándose nese pabellón de Limeixa, donde xa se ven facendo nos últimos anos. Unha festa social da terceira idade que, ademais de música, ademais de diversión, de bo ambiente, de confraternidade, pois tamén haberá un gran xantar. O xantar ten o seguinte menú: haberá lacón afumado estilo feira, haberá pulpo a fartar, haberá xarrete con patacas e guarnición, e haberá postre, tarta a mil follas e xeado. Haberá café con gotas e bebidas, viño, agua, refrescos, etc. Como decíamos, as inscripcións xa están pechadas, e se teñen algunha dúbida poden chamar aos teléfonos de servicios sociais, o teléfono 981 68 60 68, ou achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello polas mañáns. Recordamos tamén que tamén xa se pechou o plazo para a excursión con xantar e tarde de baile na discoteca La Luna en Pontevedra. Será o domingo 7 do vindeiro mes de xuño e xa está pechado o prazo. Insistimos que todos aqueles que teñan praza, que sairán de Cerceda a 1 da tarde para xantar no restaurante Los Robles en Santiago e despois dirixirse xa cara a Pontevedra, a discoteca da Luna, para vir e regresar para casa sobre as 12 da noite. Falámoslles do verán saudable, porque o Concello de Cerceda volve a activar un ano máis a actividade de verán saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar, ou terá lugar, na zoa verde do Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial. Van a ser os martes e os xoves en dúas quendas, unha de mañán de 11 a 12 e outra de tarde de 8 a 9. Poden xa anotarse. O precio de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos. Haberá zumba, andainas, xogos tradicionais, aquallín, ximnasia de mantemento, etc. Van a comenzar xa o xoves, día 11 de xuño, e rematará o día 3 de setembro. O prazo de inscripción vai a estar aberto ata que remate este mes de maio, é dicir, hasta este vindeiro venres, día 29. Poden, ata o vindeiro venres 29, é dicir, dentro de 2 semanas. Poden anotarse no rexistro do Concello ou presencialmente ou pola sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org. E lembren que hai un teléfono que poden chamar se teñen calquera dúbida, que é o 981 68 60 68. Esta fin de semana tivo lugar a carreira de obstáculos Poseidon Race. Tivo lugar xa todo a xornada do sábado, dende o mediodía que comenzaron os de élite ata ben entrada a tarde, onde remataban os populares. En total foron 800 participantes nas probas, pero hai que sumarlle a organización entre voluntarios, organizadores, etc. Superaban as 1000 persoas que se moveron e organizaron para que todo saíse ben ao longo da xornada do sábado. En este caso, volveu a vencer Rubén García na categoría absoluta élite, na masculina, e na femenina venceu Magali Hayen. En este caso foron os dous vencedores nesta quinta edición. Ali estiveron presentes para entregar
as medallas aos gañadores, os concelleiros Suso Rama, Óscar Golán e o alcalde Juan Manuel Rodríguez e o diputado provincial de Deportes Antonio Leira. Posidón Reis de Cerceda celebrou a súa quinta edición. Lembren, unha das grandes citas deportivas de Galicia, que xa ten, como decimos, un bagaxe, xa ten un éxito garantizado en canto a participación debido a fama que ten xa esta proba que dirixe Álvaro Sánchez. A entidade organizadora, o OCR, volveu a ter un éxito de organización co difícil que supón, a dificultade que supón manexar tantos obstáculos, 70 en total, e manexar a tanta xente nesa mesma tarde. Pois ben, nos estivemos ali, o noso compañero Manuel Iri estivo a oportunidade de gravar as verbas dos vencedores desta proba na categoría masculina. Quiero que me cuentes cómo has vivido este triplete que acabas de conseguir. Pues nada, la verdad que súper emocionado porque todos los años cambio la carrera. Este año creía que era un poco más rápida y que los que iban a tirar fuerte les iba a salir mejor la estrategia que otros años. Pero bueno, han ido pasando cosas, al final se acumulan tantos obstáculos y se acaba un poco en carrera, al final no sale tan rentable y yo podía remontar. Al final estábamos viendo en el directo, estábamos comentando pues un poco lo que acabas de decir tú, una carrera que parece que es un poco más rápida, pero es tan completa que al final gana el más completo. Hay que correr bien, hay que pasar bien los obstáculos, hay que tener equilibrio y ahí Rubén es donde saca oro. No, sí, la verdad que es una cosa que está guay que haga que Álvaro todos los años vaya cambiando y algunas veces un poco más rápido, otras veces un poco más obstaculista. Y bueno, hay que luchar contra todo lo que te pongas e intentar hacerlo bien. Bueno, veíamos que llegabas aquí en la segunda edición, quedabas segundo, ahí eso a las puertas del título y ahora ya te has acostumbrado a ganar y ya eres aquí una institución, diría yo. 3 victorias, un triplete, algo muy complicado y yo creo que esto se valorará con el paso del tiempo porque ganar 3 veces una carrera tan dura está al alcance solamente de una persona. Sí, hombre, yo la verdad que cuando gané la primera dije, bueno, ya he cumplido, ya no. Al ganar la segunda digo, ya 3 no va a ser. Y mira, así que no, súper contento y agradecido por todo lo que habéis montado y todo el espectáculo. Una segunda posición muy digna, muy a valorar porque has trabajado y has competido con mucha cabeza. Sí, la verdad que brutal, ¿no? Sabíamos dónde veníamos queriendo. Al final, bueno, la idea era acercarnos lo más posible a Rubén, pero ya sabía que siendo el pedazo atleta que es, tanto corriendo como en suspensión, pues tocaba apretar el máximo y bueno, al final la verdad que se me ha ido mucho, pero hemos disfrutado bien detrás de un gran atleta y Enrique que viene de Portugal, ahora veo, así que muchas gracias a todos, a Álvaro, gran carrera, volveremos seguro. Pues ahí estaremos nosotros encantados de tenerte aquí porque, como tú bien dices, una carrera que requiere de muchísimo trabajo. Hay mucha gente luchando para que esto sea una realidad y sois vosotros los atletas los que dais sentido a todo con actuaciones como la que acabáis de tener. Así que enhorabuena por esa segunda victoria. Solo voy a decir una cosa. Rubén, la primera vez que vino aquí quedó segundo y ahora ya lleva 3 victorias seguidas. Ahí lo dejo, Marco. Bueno, volveremos. La verdad que después de 9 años haciendo carreras de obstáculos desde los 13 años, ahora tengo 23. La verdad que es la segunda vez que veo una carrera como esta y hay que repetirlo porque Poseidón es Poseidón. Volveremos a dar algo más de nosotros mismos, seguro. Pero tamén o sábado, seguindo con actividades importantes, tamén o sábado pola mañán tivo lugar a tradicional gala de patinaxe de fin de temporada que se ven realizando na Polideportiva Municipal de Cerceda, un acto que deu comenzo ás 11 da mañán do sábado e que contou coa asistencia das escolas municipais dos concellos de Abegondo, de Frades, a de Cerceda, así como tamén do Colexio Ría do Burgo de Culleredo. Un bonito espectáculo onde ofreceron todo o que foron aprendendo ao longo do ano ou ao longo dos últimos anos, ataviadas para a ocasión. Nenos e nenas tiveron a oportunidade de ofrecerlle a unha grada chea de xente, de familiares e amantes de este espectáculo da patinaxe e que puderon ver, comprobar o bonito que facían en canto ás piruetas, as probas de patinaxe, coa música, sincronización
etc. Ali estiveron tamén para facer entrega das medallas os concelleiros Suso Rama, Óscar Golán e o alcalde Juan Manuel Rodríguez. Máis temas, falamos dos cursos de salvamento e do socorrismo, en este caso do Clube Natación Cerceda, que anuncia o plazo para anotarse nos cursos de salvamento e socorrismo e tamén na Escola de Salvamento Deportivo na piscina climatizada. Entre o 25 de maio e o 5 de xuño, é dicir, esa semana do 25 de maio ao 5 de xuño, poderán, de xeito gratuito, asistir aqueles que queiran probar a actividade de salvamento antes de anotarse. A Escola Municipal de Salvamento vai dirixido a maiores de 5 anos e será os luns, mércores e venres dende outubro ata maio. Hai un grupo de 4:15 a 5:15 e outro de 5:30 a 6:30. E logo, en canto ao Clube de Natación Cerceda, para participar no clube nas competicións, aí xa abre o plazo para participar, tamén abre o plazo para participar porque van a comenzar xa en setembro. Para o Clube Natación Cerceda, o plazo abre en setembro e hai categorías dende alevín ata máster. Adestran aquí martes, xoves e sábados. Incluso en categoría xuvenil, junior, tamén en absoluta, tamén adestran os venres. Para inscribirse para calquera das dúas ou queren ter máis información, poden chamar ao 661 653 102 ou por WhatsApp, poden poñerse en contacto co 606 373 632. Tamén poden, como xa saben, lembren, probar unha semana do 25 de maio ao 5 de xuño de xeito gratuito. E o Parque Acuático de Cerceda vai abrir o día 10 de xuño. Decir que o Parque Acuático de Cerceda abrirá o 10 de xuño, que é mércores, e chegará con algunhas subidas de precios nas tarifas, de 2 euros por entrada, uns precios que logo se fan extensivas aos bonos e diferentes ofertas que hai para grupos e para adultos ou para familias. Dende o Concello sinalan que a actualización de precios facía 4 anos que non se levaba a cabo e o Parque Acuático seguirá sendo un éxito de participación. O ano pasado foron máis de 136.000 os visitantes entre xuño e agosto, a pesar de que en algún momento de eses meses o tempo non acompañou. Pero lembren que o día 10 do vindeiro mes de xuño abre de novo ou reabre o Parque Acuático de Cerceda. Mais temas, todas aquelas persoas que estén pendentes en renovar plaza nos cursiños de natación na piscina climatizada de Cerceda, que sepan que ata agora tiveron plazo para aqueles que quixeron renovar plaza mantendo o día e a hora. A partir de hoxe abriu o plazo, a partir de hoxe e ata o 29 de maio, abriu o plazo para aqueles que queiran nova plaza ou cambiar de día e de hora. En canto ao DNI, si queren renovar o DNI en Cerceda sin ter que achegarse, por exemplo, a Coruña, ou o pasaporte, que sepan que poden facelo aquí en Cerceda. O venres día 5 do vindeiro mes de xuño se pode renovar o DNI e o pasaporte en Cerceda. Eso sí, teñen que previamente solicitar praza anotándose na planta baixa da Casa do Concello, nas dependencias da Policía Local. Aí, achegándose, daránlle cita para o venres 5 de xuño para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Como luns que repasamos os resultados da fin de semana dos nosos equipos en fútbol, donde prácticamente todos van rematando as competicións. Imos a comenzar pola primeira categoría de Galicia, a categoría máis alta onde temos representación, e o Queixas remataba a Liga con unha victoria. Queixas 4, Cire de Melide 3. O último partido do Queixas cos 2 tantos de Mateo e de Pablo e de Brian. Son, en este caso, 3 puntos máis na clasificación nun bonito partido disputado na revolta na xornada de onte. Un Queixas que rematou a Liga xusto na mitad da clasificación, noveno, con 46 puntos,
12 vitorias, 10 empates, 12 derrotas. Mitad de clasificación nunha liga da primeira categoría Galicia a que ascendía este ano, por tanto, éxito do Queixas. Na terceira categoría Galicia tamén remataba a Liga, co Atlético Cercedense vencendo por 2-0 o Bizoño B, o Samartiño perdendo por 2-0 o Copote Carreira e o Rodís vencendo 0-2 o Vila de Ordes. Aquí na clasificación o Atlético Cercedense quedaba cuarto clasificado a tan só un punto de meterse nun playoff de ascenso, non pudo ser, e ao final se quedaba de novo ás portas de un posible ascenso. O Samartiño na mitad de clasificación e o Rodís preto tamén desa situación. No fútbol femenino, último partido tamén de Liga de un exitoso Atlético Cercedense femenino que vencía por 0-8 en Trazo e que xa pola mañán, cando xogaba o Atlético Cercedense masculino, tiña lugar a entrega do trofeo de campeonas da súa categoría, que ademais ascenderon a segunda categoría Galicia. Así que éxito para o Atlético Cercedense femenino, donde lle foi entregado por parte da Federación. Ali estaba Diego Batalla, o secretario da Federación, que se facía cargo de entregarlle a copa ao equipo femenino como campeonas de Liga. Noraboa unha vez máis. Os xuveniles perdían contra Sporting Coruñés. Sporting Coruñés 8, Atlético Cercedense Xuvenil 1. Aí remataban a Liga e os cadetes xogaban a pasada semana, a mitade de semana, na Copa, disputando a Copa na que se poñen xa líderes, é un sistema liguilla, Visantoña 0, Atlético Cercedense 5. Os infantís xa remataron a Liga, ademais remataron con ascenso, e os alevíns, que era a última xornada na segunda categoría alevín, e perdían en Carral B 3, Atlético Cercedense alevín 2, os benxamíns vencían en Santa Cruz B 2, Atlético Cercedense Benxamín 3, e tamén remataban a Liga os prebenxamíns, Olímpico B 0, Atlético Cercedense Prebenxamín 3 con victoria. No fútbol de veteranos tamén remataba a Liga o Samartiño nun encontro final que non se disputou, mentras que o Cerceda perdía 0-5 na casa contra o Castro. Samartiño na Liga, campeón e ascendido de categoría. Por desgracia, o Cerceda descende. Na segunda B de veteranos, o Rodís vencía por 1-0 o Poulo, un Rodís que mantén a categoría da segunda B de veteranos. En canto tempo, a espera xa de que vayan subindo as temperaturas e que chegue tempo máis veraniego, para mañán, durante as primeiras horas de mañán martes, cruzará a Galicia unha fronte pouco activa que deixará ceus anubrados con algunha chuvia que irá remitindo a medida que avance a mañán. Xa pola tarde, mañán quedarán ceus alternando nubes e claros, con máis claros, segundo transcurre a tarde, e incluso as temperaturas mañán van a experimentar xa un lixeiro a moderado ascenso, especialmente nos valores nocturno, unha situación de subida de temperaturas que vai a ser constante ao longo de toda a semana. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten a xornada, boas tardes. Adeus.